También no medio do traballo, no medio do proceso, pois suelo abordar dibuixos en gran dimensión. Por qué? E por qué están feitos en políticos de papel? O sea, por unha cuestión de economía de espacio, de alguna maneira, independiente de que logo como resultado final tamén me interese esa explorar esa forma de traballar dentro do dibuixo, pero o traballar con un político de papéis permíteme traballar xa en cuestións, en fases de un pouco de precisión, traballar fora do propio papel en si mesmo, o sea, traballar o mellor na mesa de dibuixo e logo ir situando e compoñendo ese puzzle para que quede a obra final. A veces vese que hai unhas fases de resultado final, que hai unha pequena variación dun papel a outro, pero eso é porque cada papel o traballo de forma independiente. E entonces, pois me gusta ver que ao final domina sobre todo a imaxe xeral e non a imaxe parcial de cada un dos papeles. Aí suelo haber bastantes anotacións nos meus traballos porque trato un pouco de historiar o proceso de traballo. A veces anoto a hora a que empezo a traballar no cadro e o día, anoto unha cousa que me pode resultar interesante para pensando na pintura, anoto as horas de traballo, o canto empezo a traballar. O sea, como se si fose parte tamén do proceso vital meu como artista, non? De que todo teña un de que todo este certificado no tempo e no lugar. E historiar o traballo.